Con este vídeo quero presentarvos un libro que tuve el gusto de ler fai pouco e con el que disfrutei moito. Esta presentación chega un pouquín tarde, case un siglo, xa que o libro foi publicado en 1932. A lingua é si cuadra el patrimonio que máis nos define como identidade cultural e histórica, xa que é a ferramenta a través da que imos alimentando el noso mundo interior desde nenos. El libro, prologado por el filólogo Ramón Menéndez Pidal, seguramente sí a primeira recopilación escrita del vocabulario da nosa fala. Os autores, Bernardo Acevedo e Huelves, natural de Boal, e Marcelino Fernández y Fernández, natural del Franco, ten el mérito de fer un listado alfabético del vocabulario da fala del occidente de Asturias nunha época en que a lingua de prestixio era el castellano. Sirva este modesto vídeo como reconocimiento a estos dous intelectuales a caballo entre el siglo XIX e el XX. Deciden escoller unha serie de palabras que combinan el sentido literal e a maioría das veces tamén un sentido figurado en expresións coloquiales moitas xa en desuso desde fai tempo. Allindar en sentido estricto é manter el gado dentro dos lindes da propiedade, pero en sentido figurado, que guapa é a expresión, a ti te hei de allindar eu, col significado de xa me encargarei de educarte, de poñerche límites. Apandar é cansar, agotar. Oi, veis ben apandado, nel sentido físico, pero tamén ten un sentido figurado. Xa te apandará el mundo. Es decir, xa te irá educando el mundo. Apigarzar é dormitar, botar unha pequena sesta. Apuntan os autores a expresión en marzo, apigarzo, en abril, deixan de dormir, que significa que en abril, al ser os días máis largos, xa dá tempo a dormir un pouco máis a sesta, non só apigarzar un chisquín. Abeiro, que ellos recollen con V, é poñerse a cuberto, protexerse del vento, da auga, del granizo, etc. Enténdese que sería poñerse na beira dunha parede dun árbol ou de algún elemento físico que servise de cobertizo. Apuntan a expresión non te poñas xa a labeiro, querendo advertir a daquén que non se poña defensiva antes de tempo, antes de ser necesario. Bazcallo ven sendo a especie de escoba feita de elementos vegetales, tales como uces, con el que se limpiaba el forno da cinza resultante da combustión da leña antes de meter el pan a cocer. Apuntan a expresión ben guapa, t'has feito un bazcallo, aplicado a daquén especialmente desaliñado, sucio ou descuidado. Bouza é a maleza del monte cando esta medra máis a cuenta para usarlo como mullido palgado. A expresión meter os cais na bouza ven sendo un símil bonito de causar un trastorno importante a daquén, entendendo que os cais na bouza non se defenden nada ben nese espacio xen de maleza e toxos. Carapella, según os autores, ou carapela, é a neve. A mí non me consta tal acepción, si me consta que máis ben a xelada. Pero quero añadir a seguinte expresión, parecida a que ellos citan, e que eu escuitei de neno. Cando chove, neva e fai carapela, prove da vella que tá na fornella, con 7 neníos e media mantella, que utilizaba moito mi abola cando éramos nenos e se hacía notar el frío del inverno. Kondo anotan as seguintes expresións con este adverbio. Cando Dios quer, de todos os ventos chove. Cando che digan ovella, colle a corda e vai por ella. E cando a gaviota vai pra terra, colle a brosa e vai pra lleña. Cando vai pra el mar, xonce os bois e vai arar. Lo que demuestra, unha vez máis, a sabiduría da xente para saber interpretar os signos da naturaleza. El corvo é un animal moi recurrente nos proverbios populares, además das fábulas de Esopo e La Fontaine. Cando el corvo vai para el mar, vai nevar. Cando vai para a serra, xa non neva.
Quero añadir un dicho que mi abuela repetía tamén con frecuencia e que puiden comprobar a lo largo da vida que é moi certo. El corvo nace na pena e tira para ella. É dicir, nunca olvidamos onde nacemos nin as vivencias da infancia asociadas al lugar natal. El cuco. Seguindo con el elenco de animales incorporados al refraneiro popular, el cuco ocupa un puesto principal porque é el páxaro que nos anuncia a primavera, os días máis grandes e el mellor tempo para as llaborías del campo. El cuco arrolla e el parpallegar son as tres aves que pasan el mar. Gabella é unha pequena cantidade de material vegetal ordenada, engabellada. Pode ser o gabella de erva, de bullido, de folgueira, de toxos. O gabella de trigo, unha vez atada, forma un colmo. Varios colmos ben colocados para secar formaban un marabouzo no propio eiro. As medas, feitas na aira da casa, eran varales de gran altura, feitos colocando sabiamente os colmos hasta esperar o momento da mallega. Yombo. Aquí se fai alusión a yombo como bulto a nivel da piel animal ou a elevación tamén a nivel del terreno. Añado aquí a expresión que traballe, que ten bon yombo. Un saludo a meus amigos del yombo, tamén un topónimo, nombre de lugar. Nayundes, me parece ben guapa esta palabra, corta e chea de significado, e que é difícil escutar hoy en día, sendo unha pena que se perda na noite dos tempos. Tú de Nayundes veis? Pois non veño de Nayundes. Parpallega é codorniz, palabra onomatopéyica. Xa fixemos alusión a parpallegar a propósito da palabra cuco. Recollen os autores a expresión parecen parpallegas, aplicada ás persoas especialmente faladoras. Pelella, en sentido literal, é a piel. Ten a pelella dura, ten boa pelella. En sentido figurado, é unha muller de malvivir. Pelello, conto máis vello, máis pelello, en el mismo sentido anterior. Pelellón, pelellúa, se aplica a unha persona aragana, dada máis ben al bon vivir que al traballo. Ponte é un puente, pero vemos que conserva el xénero femenino como gallego. Ou pasas a ponte, ou pasas el río, significa que sí ou sí non che queda máis remedio que fer eso del que se fala, que non hai elección. Mal por a ponte, peor por el río, ven sendo cousa parecida. Anoto tamén el topónimo Campo da Ponte entre Andía e Vargaz. Recachado, recachada. Citan os autores en sentido literal que quer decir llevar a roupa levantada ou remangada. En sentido figurado, el adjetivo recachado, recachada, se aplica a unha persona elegante, desenvolta, decidida. Mira que recachada saliu nesta foto. Soutexo, soutexar e ir recoller castañas. Mañá teño que erguerme cedo para ir al soutexo. Resaltamos aquí esta palabra porque se asocia coa actividade que era moi importante antaño. O bolorto é unha vara delgada e flexible usada para atar algo. Volvemos a notar como el ser humano era capaz de obter da naturaleza todo elemento susceptible de aprovechamento na súa vida e traballo cotidianos. A expresión el bolortín retórceche de pequenín era a sabia sentencia de mi abola para avisar da importancia da educación durante a infancia, xa que despois desa etapa resulta moito máis difícil enderezar a daquén. A xeira é o tempo propicio para fer a llaboría, xeira de labrar el meiz, as patacas, as fabas. Ai vaya xeira que llevache hoi, significa menudo traballo intenso el de hoi. El xeito é el modo, a manera. Dese xeito non chegarás a Nayundes. Pon xeito nel traballo, Este varal non lleva xeito. É dicir, non se está fendo como é debido.
Como colofón, sirva este humilde traballo de vídeo como homenaxe e reconocemento aos autores deste libro e aos seus editores. Foron conscientes, xa hai case un siglo, da importancia que tía deixar por escrito el modo de falar dos habitantes del occidente de Asturias. E non era tarea fácil, nunha época onde carecían de normativa para escribir nesa lingua, sendo considerada de segunda categoría ante a lingua de prestixio enseñada nos colexios que era el castellano. Quero rendir tamén un homenaxe a mi abola Placeres, que me enseñou todas estas expresións e moitas máis que guardo no recuerdo para toda a vida, xa que, como ella decía, el corvo nace na pena e tira para ella.